Un dos equipos do Círculo Chantadino de Xadrez ascendeu á segunda división da Liga Galega de Clubes. Un ascenso que dá continuidade aos éxitos do xadrez chantadino despois de que a pasada semana Daría Pérez López se proclamara campeona femenina na súa categoría. A fin de semana disputábase a última xornada de Liga Galega en terceira división, competición na que o equipo do Círculo de Xadrez de Chantada enfrontábase ao Loureiro de Ourense. Unha xornada na que se xogaban as prazas de ascenso a segunda división. Os chantadinos necesitaban gañar por alo menos 3 partidas a 1. Alberto e Gabriel Pérez, Lionel Salgado e Enrique Rojo foron os representantes chantadinos que disputaron os puntos necesarios para subir a segunda e que acadaron finalmente, polo que na vindeira tempada o Círculo de Xadrez terá un equipo máis nesta categoría. Pero non foron os únicos representantes chantadinos que se bateron sobre o taboeiro a pasada xornada. O outro equipo de terceira formado pola canteira do clube acadou un meritorio 2-2 fronte ao líder. Pola súa banda, os de primeira división gañaron o enfrontamento contra o Bueu ao acadar 2 puntos sobre 1,5. Un resultado que lle serve para aumentar en medio punto a distancia fronte aos inmediatos seguidores na clasificación, quedando deste xeito a 3,5 puntos e a falta de un para ascender a división de honra. En canto ao equipo de segunda división derrotou por un contundente 3,5 a 0,5 o Clube de Xadrez de Ponteareas, vitoria que lle valeu para ascender ata a quinta posición.